Delegados sindicais da CIGA concentrábanse esta mañá ás portas do Hiperfroiz en Boiro para denunciar a situación que están a padecer os traballadores non só deste centro, senón de todos os establecementos da provincia da Coruña. A elevada carga de traballo que está a repercutir na saúde dos empregados súmanse situacións de acoso e ameaza por parte dos seus superiores. A empresa négase a cubrir baixas, vacacións, licencias, están a proliferar os contratos a tempo parcial en detrimento dos contratos a xornada completa. Esta elevada carga de traballo o que está a provocar é que as persoas padezan doenzas tanto de carácter físico como psicolóxico. As persoas que están de baixa teñen que soportar as presións por parte de recursos humanos para que abandonen a súa baixa e se incorporen ao seu posto de traballo, porque ademais de padecer a problemática xeral da precariedade que se padece en todos os centros de Frade da provincia da Coruña, aquí os traballadores e as traballadoras teñen que soportar, digamos, as maneiras pouco axeitadas de dar ordes por parte da encargada e do seu supervisor. Incluso teño que escoitar comentarios do tipo de non te vou despedir eu, perdón, vas a marchar ti polo teu propio pé, ou eu non teño problemas en poñer cartos do meu peto para despedirte. Denuncian dende a CIGA o incumprimento do convenio colectivo, así como a asignación de tarefas que non son propias dos postos de traballo, como a limpeza dos baños que deben asumir os traballadores. A nova asignación de tarefas de limpeza e ollo inclúe os retretes. A limpeza non só é o chan dos supermercados, inclúe os retretes tanto do persoal como da clientela. Nós, desde a CIGA, temos solicitado un plus de limpeza para quen voluntariamente realice estas funcións, a empresa négase a pagalo, ademais incumple sistematicamente o convenio colectivo en canto a conceder licencias, conceder vacacións no verán, como é o caso deste centro de traballo, porque hai localidades en unha empresa que son máis turísticas e, polo tanto, os traballadores e as traballadoras non teñen dereito a vacacións. Tras unha primeira concentración en Santiago e esta en Boiro, dende a CIGA teñen previsto seguir movilizándose en distintos centros de toda a Coruña, en solidariedade cos máis de 1000 traballadores con que conta a cadea na provincia.